Capitalismo, ahorro y trabajo duro. Normalmente o ser humano usou enerxía sempre enerxía muscular, enerxía de cabalos, bois, ou a propia enerxía humana. Se foi hasta a século XIX a principal fonte de enerxía que había na Terra. Despois van a aparecer combustibles fósiles, basicamente carbón, petróleo, e despois, xeneroso despois electricidade. Hasta aí moi ben, o que si observamos un proceso moi lento, pero moi acelerado de abaratamento de enerxía. De feito, boa parte da nosa riqueza, da nosa prosperidade relativa actual, é derivada a cada vez a enerxía máis barata, que a lumear ou facer andar máquinas ou transportes cada vez é máis barato. Iso nos fai, nos permite transportar máis cousas e máis rápido, basicamente gracias a ese desenvolvemento da enerxía. Nos anos 70, foi primeiro a enerxía, basicamente foi primeiro unha enerxía fósil, despois foi unha enerxía de base primeiro carbón, logo petróleo usado tamén para a función de enerxía eléctrica. Hasta aí hubo un proceso de abaratamento, con unha forma de enerxía, a obtención de enerxía basicamente tamén a base de nuclear, a base de hidroeléctricas, etc. Pero basicamente ese é o proceso. Nos anos 70, unha señora que va a tocar das Nacións Unidas, Gro Brundtland, crea o concepto de enerxía sostible e a partir de aí se empeza a debatir se o uso que estamos facendo dos recursos é o correcto. Este debate veio xa ao abrir a Lemos no século XIX coa chamada cuestión do carbón. Ele temía que o carbón se esgotara e que había que usar algún tipo de mecanismo de racionamento, de regulación para que o carbón se usara menos e para durar as cousas. Iso quedou no olvido porque primeiro há máis carbón que nunca, porque descubrironse novas minas en Sudáfrica, en Siberia, en Estados Unidos, e depois que o carbón cada vez se usa menos, por tanto non tiña moitos informes. Ese debate se abre ahora con respecto ao petróleo, o chamado peak oil, o pico do petróleo, que tamén se está gastando non acredito en nada disso. Pero se empezou a usar o concepto de uso sostible dos recursos, basicamente o petróleo e as materias primas que supostamente estamos consumindo. Eu non creo nesto, como os explicaremos despois, se usamos análisis de precios, os titulares, que despois entraremos no debate, non creo que os recursos se esgoten, e se se esgoten, ustedes saber cales, para comprarlos, comprar os pasos futuros, vamos a ver, ustedes saben que alguien me dixera que é o que se vai esgotar. Ou a cuestión das renovables, que é o que estamos falando aquí desto, xa remates, vamos a ver, sumado ao discurso das renovables, sumado co discurso do cambio climático, aí se tocou unha magnífica ventana de oportunidade. O goberno Aznar empezou coa idea de crear enerxías renovables, empezou a pequena escala, despois Zapatero continuou eso é unha política, que son piratas. De todos os partidos, que aquí non estou nun partido menos que outro, porque estou empezando a andar. Pois, Zapatero continuou, e Rajoy, os primeiros anos continuou, e o ministro Soria por todas as súas renovables. A idea de que hai que, como o planeta se quece, como os recursos se esgotan, hai que usar enerxías de novo, basicamente enerxías eólicas, enerxías maremotrices, enerxía de outros tipos que supostamente son renovables, non? É dicir, que non se esgotan, que sempre saen en abundancia e que non vamos consumindo do fondo público. Entón, como principio, as renovables tiñan un moi bo predicamento, o goberno eran moi pouco eficientes enerxéticamente. Entón, empezou o goberno a subvencionalas. Pero, bueno, a través das tarifas eléctricas, a través dun complexo mecanismo cruzado de subvencións, etc., digamos que conseguiu que se empezaran a crear a través de concesións, basicamente consiste en o produto de enerxía eléctrica e as eléctricas máis recompran a un precio tasado que normalmente é superior ao precio do mercado das demais enerxías. Se crease un mix enerxético, basicamente é un mecanismo de subvención que conseguiu que, efectivamente, que España se conseguira unha potencia punteira a nivel mundial, este tipo de cosas. Mas que isto se acabou e aí ven o lío. O goberno español está dando sobre 8 ou 10 mil millóns de euros cada ano en subvencións, e isto, obviamente, un proceso de crisis é moi pouco sustentable, se recortou e agora ven o lío este. O mercado eléctrico español do franquismo non foi exactamente un mercado libre, é un mercado oligopolista, desde que como sabedes, Marguerite de la Maza, que foi a única persona en España que lle tocou a lotería por decreto, de Franco mando que lle tocara, non me explico. Se tocaron para que tocara, conta a lenda que sempre foi un protegido do réxime, e deron todo tipo de privilegios. Antes as compañías eléctricas eran máis ben de escala local, os sobres de Lugo ainda vedes que eran unhas cosas con barras eléctricas, que estiran unhas zonas de Galicia, ainda vedes así pequenas empresas
locais que había de electricidade, que foi despois no franquismo centralizado. E aí empezaron os privilegios, efectivamente, dándolle pantanos, dándolle concesións, regulando o mercado para que non puderan entrar por sentencia de outros países ou outros sitios, e iso empezou con peso oligopolio. E iso continuou. A UNESA, que é a patronal eléctrica, é dos lobbies de empresas máis poderosos que hai en España. E sempre, como dicimos en políticas públicas, está capturado, ten capturado o regulador, de tal forma que fai as leis eléctricas, bueno, nos tempos antiguos, dicíase que na Junta de Galicia o director xeral de enerxía non va a facernos directamente que incide. Iso é non sei se igual lenda urbana, é o que contan por aí. Hai provas escritas. Non sempre se dixo que o director xeral de enerxía da Xunta de Galicia era nomeado directamente por Fenosa, por lo menos durante moito tempo. É un lobby que presiona efectivamente a través de impedir competencia e a través de poñer os precios altos, precios altos de enerxía a un mercado cautivo que non podemos traer, por exemplo, a electricidade de Portugal ou empresas de outro estilo que compitan, ou incluso non podemos votar moitas veces a formas alternativas. Hasta aí ben. O que a mellor discrepancia está no déficit de tarifa. O déficit de tarifa efectivamente empeza, como di Antonio, neste tipo de precios. Pero despois é unha cousa que ten que ver co estas ideas das renovables, de sostibles. Efectivamente, as compañías eléctricas, e que non son boas, son a banda de non, eso só digo señora, aí ten toda a razón. Pero hai unha cousa na que non teñen culpa eles, que lles obrigan a comprar enerxía de fonte renovable. Enerxía renovable, ao principio, ahora se fixo moi eficiente, incluso ahora que é eficiente cando se acaban as subvencións, cando te fica bravo. Ao principio non era unha enerxía eficiente. A enerxía eólica debe costar 3 ou 4 veces máis a que costa outra. Ou a enerxía mareomotriz, ou os tipos de enerxías modernas. Entón, que pasou? Se obrigou a compañías a comprar esa enerxía. Costa 3 veces máis, pagar 3 veces máis, pagar para amortizar ese tipo de cosas, que se convertiu tamén nun lucrativo negocio. Entón, sabrá que estuvo no bipartito as peleas que había no bipartito polas concesións hidroeléctricas, con peleas dentro do propio goberno, con suspensión dos contratos. Claro, que pintaban Avis, un concurso eléctrico, pintaban todas as empresas de todo tipo e todos os sectores. Simplemente era un mercado cautivo, compraban unha concesión e esa concesión daba dereito a comprar enerxía, que se compraba enerxía a un precio tasado, que era 3 veces superior do mercado. Para que as empresas eléctricas aceptaran eso, digamos que dixeron sí, pero a cambio se nos reconoce un déficit de tarifa e este déficit de tarifa que despois os sucesivos gobernos titulizaron. O sea, cando contamos a deuda pública española, contamos a deuda pública legal. Os títulos de deuda pública española están avalados polo Estado e son deuda pública a favor das eléctricas. As eléctricas aí tamén se lucran, que sacan beneficio, pero boa parte da culpa tamén está na idea de que hai que proteger outros sectores das renovables que se convertiron nun lobby. Tamén, a súa vez, como se ve agora que protestan. Venden enerxía a un precio tasado e agora, digamos, deixaron de a comprar que é o que se chama suspensión das tarifas. Que non me creo o conto está nunha cousa. Justamente a enerxía eólica e estas cosas son verdes e son moi bonitas e outras cosas así, e se fan por o cambio climático, por eso, pero ao mesmo tempo, Zapatero, ao final do seu mandato, e non me gusta meterme con el, Zapatero defende máis que Rajoy. Bastante máis, é bastante máis liberal Zapatero que Rajoy. Bastante máis, dicen todos os indicadores. Estás grabando, Sí. A suposta dereita que hai en España, é Zapatero máis liberal que Rajoy. Aquí eu digo, pero Zapatero ao final fixo unha cousa que para proteger o sector do carbón das comarcas nas que ele é moi sensible, porque ele ven dali da zona de León e sempre estuvo moito prácticamente por mineros, obrigou as empresas eléctricas tamén a comprar carbón nacional. Pero o carbón nacional é moi contaminante. O sea, por un lado, a enerxía verde para limpiar o ambiente, por outro lado, o carbón para proteger os costos, pero é absolutamente incompatible. O carbón mancha moitísimo. E ao mesmo tempo queren limpiar co outro, pero ao final ese tipo de cosas se lle repercuten as eléctricas. E as eléctricas dicen, xe, nos compramos eso, pero a cambio nos reconoces este déficit, nos recuperamos o dinheiro utilizando, pero esa deuda valas ti. Sí, bueno, vamos a ver, yo creo que é importante clarificar algún conceptos. Primeiro, o déficit de tarifa non ten nada que ver con renovables. O déficit de tarifa ten que ver con como se calcula o precio da electricidade. Como dicen os de Economía Central, pagamos a palometa a precio de luz. Básicamente, iso que chama un mix enerxético, como funciona? Se paga a electricidade ao precio da última enerxía que se utiliza para producir o que se consume. Iso que quere decir? Que cando é eólica, a última enerxía que entra na producción, se paga a precio de eólica. Pero, cando é nuclear, ou cando é das fontes térmica,
se paga, ou hidroeléctrica, se paga o precio de nuclear térmico de eléctrica. ¿Dónde está o truco? ¿Dónde está o truco? Que esas tres enerxías están claramente amortizadas. Xa fai moito tempo que as eléctricas non invirten nada en nuclear, en eléctrica, e, sin embargo, aplican unhas tarifas que non teñen nada que ver co coste público. E son esas enerxías as que entran básicamente, porque neso que se chama mix enerxético, o peso das renovables é ínfimo. E na túa teoría hai dos fallos. Primeiro, vamos a ver, se isto está mal nun lobby tan poderoso, por que se impuxo a política das renovables se estaban contra os intereses das grandes compañías? Ou a política enerxética está en mans dun lobby e ese lobby o controla todo, porque non podemos utilizar a explicación do lobby a parte que non nos gusta e abandonarla para contra a opinión. E en segundo lugar, fala dos costes eléctricos. Esas cifras están claramente desproporcionadas, porque a fotovoltaica é menos de 1% do total do funcionamento. A eólica non chega ao 20%. Entón, claro, se tú, salvo que estemos subvencionando, non 3 ou 4 veces o coste de kilovatio renovable, 20, 30, 40 ou 50 veces. Que é o que está pasando aquí? Eu vou fazer unha contradicción que creo que iba. Te parece mal que haya monopolios, pero sin embargo tamén te parece mal que entre Gadis no mercado eléctrico. A ver, que quedamos? Queres que entre competidores ou non queren que entre competidores? Nun país onde só hai 4 ou 5 compañías eléctricas, os novos competidores só poden vir de outros sectores, porque este non é un país cheo de eléctricas deseando competir, porque non hai eléctricas. As novas eléctricas teñen que salir dese tipo de socios. Entón, que é o que está pasando? Está pasando ten moito, efectivamente, ten moito que ver co lobby. As renovables foi unha maneira de romper o lobby enerxético. Foi unha maneira de quebrar eso. E cal é o problema das renovables? Que funcionaron. Que empezaron a producir moito mellor e moito máis rápido do que esperaban. E de repente, que sucede? Que aparecen un montón de pequenos competidores que producen enerxía moito máis barata que ti, de maneira moito máis eficiente que ti, e sobre todo, que é importante, a medida. Porque esa é a clave do mercado eléctrico. Porque a electricidade ten un problema. Tú podes producir patacas almacenables, pero a electricidade ou se consume, a enerxía ou se consume ou se perde. Non se generan, non é posible almacenar excedentes, non hai sitios onde guardar a electricidade que non se consume. A eólica, a fotovoltaica, a renovables, que é o que permite? Permite un consumo altamente individualizado. Entón, que significa eso? Se acabou o sol. E que pasou? Que nese negocio elas non estaban. Por qué? Porque non quixeron estar. Porque pensaban que tiñan todo controlado. Entón, non foron as renovables. E de repente descubriron que as renovables, primeiro, estaban, efectivamente, e é discutible a política de clima, se non a estou defendendo. Ahora, era esencial. Por qué? Porque eran enerxías con costes tecnolóxicos de desenvolvemento moi altos e eso, ou se fai con algún tipo de incentivo público, ou directamente non se fai. Por qué? Porque os meus compañeros non querían facer. Por que ganan desa eólica? Nada. Non gana nada. Pero que pasou? Que de repente se atopou que empezaron a aparecer empresas que producían electricidade mellor que él. E dices, ahora a corto plazo non, sí, pero dentro de 15 ou 20 anos se acabou o chollo. Se acabou o chollo, por qué? Porque eu prefiro contratar con unha compañía que me suministre fundamentalmente ese tipo de enerxía e que me ahorre na factura algo. E era o momento que se producen os problemas substitucionales no bipartito. E o único problema que recordo é o que pasou despois, cando vou Feixóo. E anulou o concurso eólico para darle precisamente a unha desas grandes compañías que non quiso concurrir. Por certo, unha compañía que acaba de decir que non va a hacer nada do que dijo que iba a hacer. E aí está todo o Feixóo, agora como está ocupado rescatando os que non podes pagar a matrícula, claro, non se pode ocupar o tema eléctrico. Pero iso que está pasando. As renovables era unha vía de romper precisamente esa situación que nin a ti nin a mí nos gusta. E que está pasando neste momento? Por que hai que echar a renovables? Porque son o futuro. E que é o que estamos facendo basicamente co déficit tarifario e ca eliminar renovables? O mesmo que fixemos ca banca, acudir ao rescate das grandes compañías. 5 minutos. Pero eu o que dixo, sabes, que estaba en contra das compañías eléctricas. É un lobby dos máis potentes que hai. Tamén se parece mal que entregades no mercado. Non me parece mal que entregades, me resulta extraño que puseta a Roda Cigá. Pero entonces, se non hai eléctricas millóns, que non vai entrar? Es que non digo eso, que puseta a Roda Cigá a fábrica de Boeing ou a fabricar buques de guerra. Non é un sector. Pero había outras compañías eléctricas deseando entrar. Non querían entrar. Non, a ver. Barrio de la Masa era do mundo da electricidade. Era do mundo da electricidade. Era mafioso e claro, todo
todos os negocios, cando se inician por alguén que non estaba nese sector. Eso non había nada renovable, ninguén. Eso é correcto. Pero que fora... A ver, según que non é contradictorio, só que non... Un pouco sí, pero... Eu dixen, e concordo con que a patrona eléctrica é moi potente. A prova está, o que dicíamos agora, conseguiu que utilizaran eso. Dixe, eu vos compro, a enerxía eléctrica produce efectivamente muchos petróleo. En España chegou a producir precisamente que enerxía sonante noite. A tal chegou tal tecnología. Ponía, como estaba primado, ponía a máquina de gasóleo por la noite e vendía como enerxía solar a 3 veces o precio. Chegou a pillar en España varios. Sí, foi un caso que denunciou o mundo e despois resultou ser falso. Sí, pero hai casos destos. Non, hai un denunciado polo mundo que despois resultou ser falso. El mundo, cuando lo dirigía Pedro J, denunciaba muchas cosas. Pero digo que hubo casos. E logo, tanto amor por las... Conseguiu que hai que publicar. Eso é verdade. E iso é unha prova de que as lobbies económicos siguen mandando. Dice, si, eu vos compro esa enerxía, porque unha cosa que a produce, outra cosa que a distribuye. Tanto, que conseguiron ese proxecto ahora prohibir o autoabastecemento. Eso é outra cosa de lobby. Os bancos conseguiron que se elimine o crowdfunding e este tipo de cosas. Son políticas de lobby. Simplemente ao servicio deles. Portanto, decir que conseguiron evitar que os costes caeran sobre elas. Sí que a política consistía, hai unhas primas, pois producir esta enerxía que é moi verde, moi cosa, que repito, a prova está que non mo creo conto, que despois obriga as empresas a consumir carbón, non veo eu a ecoloxía por ninguna parte, senón máis ben, veo eu que hai un interés no seu momento, que estaba moi de moda, digo, porque cuando hubo crisis, todo o discurso do cambio climático desapareceu do mapa. Entón, ou eles o veían como un negocio, ou moi en serio non o tomaban. É dicir, veían unha oportunidade ali de crear un sector, e efectivamente, parte por discurso ideolóxico, que tampouco hai que negarlo, un discurso ecologista, pero parte tamén supone por intereses que eles lle convienen determinadas empresas, conseguiron que se produzca enerxía renovable, se obliga ás empresas a aceptarla, e a cambio as empresas que non se aceptan, pero a cambio para aceptar, tú tens que esta deuda, me reconoces, e me titulizas. Titulizas que quere decir? Que eu esa deuda de déficit de tarifa o reconozco como un papel, ou vendo no mercado, recupero o dinheiro inmediatamente e o aval queda máis do... Se non pago, pago o Estado. Esa é a trampa. E ese é o poder que teñen as eólicas. Digo, se entra Gadis ou non, non é que non entre Gadis, é bo que entre en empresas do sector. Digo que se veía, e como se viu en toda España, que as subastas eléctricas, as subastas tipo de cosas, eran conglomerados como de intereses, e de feito aí ben non era unha cuestión meramente técnica, sino que cada colectivo, cada partido, o PP tiña os seus, supoño que o bipartito, o PSOE tiña os seus, e o Bloque tiña os seus, as empresas máis ou menos afins, querían entrar nese negocio porque era un negocio privado, era un negocio, como decía un señor ali cando vamos ali a Sabón, vemos a decir, mira, cada volta que dá, un euro para mí, para meus, decir así. É un negocio redondo, sobre todo porque boa parte dos costes da aportación, repito, eu non estou... As renovables ahora sí que podían funcionar. Son os costes enormes de montarlas, igual que as demais. E eses costes sí que foron subvencionados na tarifa eléctrica. Pero o que estamos de acordo, con espacios puntuais, é que o poder está no lobby das eléctricas. Eso que non nada, é tan poderoso é, repito, que consigue todo eso. Ahora, se as eléctricas se deixaran, supoño, ainda que sendo mafiosos e sendo ladrones, non usarían de principio ese tipo de enerxía. Enerxía que despois se ve que non se toma en serio, porque o ministro Osorio o que fixo foi tamén reproducir as primas. España estaba gastando en axudas directas indirectas a este tipo de cosas como 8-10 mil millóns de euros, que tamén se dice fraude. Os cifras de junio están. Eso non é nada comparado cos casi 45.000 millóns que dicen que debemos de déficit de tarifa. Se está subvencionando a renovables con 20.000 millóns. E Andesa e Iberdrola con 45.000 millóns. Entón, postos a recortemos primeiro un déficit de tarifa que non se sabe onde ven, porque a historia hai que entender ben cal era a situación de partida. Cando chegamos aos anos 90 temos 4 grandes oligopolios energéticos que teñen, basicamente, unha estrutura de produción de electricidade que xa teñen amortizada, por certo, a maior parte dela, por recursos públicos. As grandes infraestructuras eléctricas deste país se fixeron por recursos públicos e depois se privatizaron a precio de saldo. O caso de Endesa é
este sentido paradigmático y espectacular, un caso de piratas de lo público al asalto, además privatizado a beneficio ese sí que fue un caso de los gobiernos de andar, de privatizamos a beneficio de nuestros amigos. Entonces, tú tienes las compañías eléctricas que tienen amortizada toda a estructura de producción. Non lles costaba prácticamente €1 máis producir electricidade. Tienen amortizada a térmica, a eléctrica, e a hidroeléctrica e a nuclear. Tienen un control total sobre a información. É dicir, o ten na política dos contadores. Non ten maneira de saber se os contadores funcionan ou non. De feito, hai graves problemas de verificación con outros contadores. Estes días, ou tomamos un caso moi claro, que o goberno quixo poñer en marcha unha cosa un pouco realista, de andar cada hora mirando o que costaba para que poderamos comprar internet, e dijo que non o podía facer. Pero non porque internet non vale, si que va. Porque non hai información. Porque non la temos, que la temos, non? Iso é como eso é cando tú vas a ver unha persona e dices, canto costa o coche? Tanto. E non ten maneira de comprobar o que costa ese coche. Entón, non teñen costes de producción. Fijan o precio como que. Pero claro, isto é unha situación para decir, fantástica. Impresionante. E encima, o Estado me garantiza o precio mínimo. Vaya ben ou vaya mal. Entón, as eléctricas durante 15 anos fixeron un negocio totalmente redondo. E siguen o facendo. Onde disquepamos? Que a política de renovables, contrariamente ao que tú opinas, nunca se planteou en términos ecolóxicos. Se planteou en términos económicos e se planteou en términos técnicos. Porque a política de enerxías renovables é unha aposta tecnolóxica. Significa un salto cualitativo brutal na capacidade de produción dun país, na tecnoloxía dun país e na capacidade que ten un país para controlar os costes de produción. Porque, efectivamente, xa é un exemplo que me dou do autoconsumo. Claro, se todos empezamos a autoconsumir electricidade, pasan dos costos. Primeiro, que se rompe o monopolio, e segundo, que tú empezas a saber o que che costa realmente a electricidade. Entón, de repente, moita xente empezou a descubrir, bueno, a mí me costa 20, pero antes me cobraba 60. E onde vamos 40? Aquela campaña que recordaredes, las eléctricas, diciendo que a electricidade prácticamente era gratis, que era todo impuestos. Se recordaron en Navidad, que se unha campaña onde basicamente todo era impuestos. Mentira. A maior parte deso que se chamaban impuestos foron, efectivamente, subvencións que foron. E parte deso que les chamaban impuestos é o coste de que utiliza ese deficitario que efectivamente está convertido en deuda pública. Que significaba apostar pola renovables? Por eso lo decimos. Significaba tecnoloxía. Significaba un salto na nosa capacidade de producción, como está significando nos Estados Unidos. E terceiro, sobre todo, significa un monopolio. Por qué? Porque precisamente entrando conglomerados, que nos que a ti tampouco che gusta, é a única maneira de romper o mercado onde só tes 4 produtores eléctricos. Ou xente como os de Gales, que non creo que se tenha significado especialmente a favor do bipartito. Non? Pero quero dicir, esa é a única maneira de que entren efectivamente empresas que non veñen do sector eléctrico. Por qué? Porque non hai. Porque o sector eléctrico é un oligopolio. A realidade non era. Había un montón de produtores de electricidade deseando entrar no mercado eléctrico español. Non había. Nin había tradición eléctrica. Estaban todos dentro. Entón, a única maneira de romper eso é a vía de renovables, e eso necesita, evidentemente, a intervención pública, e segundo, necesita regulación e necesita protección. E que estamos facendo ahora? Volver atrás. Que as cousas da crisis, volver atrás. Volver á situación que lle convén. A Endesa que lle convén a Iberdrola, que eu controlo unha enerxía que xa non me costa, que xa teño perfectamente amortizada. Por eso, probablemente a prova máis definitiva de que estou dicindo a verdad foi o espectacular anuncio que fixeron as eléctricas de que ya non invertiremos un duro máis en España e a reacción do ministro con absoluta tranquilidade dicindo non va a pasar nada. Por qué? Porque xa non invertiron ningún cambio. Por qué? Porque xa teñen todo. Entón, volvemos á situación original, que eles controlan o precio, controlan o coste e que va a pasar con decidir tarifa partidora? Pois que xa engordando. A prova está en que é un negocio para elas, como está agora, é o lío que montaron coa propaganda este inverno, porque, efectivamente, eles tiñan subvencionado todos unha serie de cosas, e o ministro que hai agora, por a crisis, basicamente, non é porque non sean amigos, é simplemente que o que quero resistir, porque era unha suma moi grande. Podemos debate despois, se tedes preguntas, se era pertinente ou non a renovables, que eso sí que existe un debate máis de fondo. Sei que é un avance tecnolóxico, e sei que España é punteira en... Bueno, en un momento era a nivel mundial en unha serie de cosas. Incluso os lobbies, sabedes que durante unha temporada era obligatorio nos edificios de construcción poñer placas solares. Que hai que ver tamén a rentabilidade energética
pode ser países como Galicia, que te obliguen a poñer ese tipo de placas nas casas. En outros sitios pode ser correcto, porque te obliguen tamén unha política de lobby. Quer dizer que os lobbies aquí están moi cruzados, incluso tamén as empresas que son un pouco renovables tamén están participadas por ese. Digo que é a pertinencia da renovável. De feito, a nivel mundial, foi casi España quen liderou ese proceso. Foi unha aposta política, o que hai que debatir é se ten que ser España que asuma o costes todo de desenvolver as renovables e despois que os demais o disfruten, digamos, porque despois, efectivamente, as industриas americanas do resto do mundo copiaron toda a tecnología española. España reacciona, entonces, estos son punteros a nivel mundial, ou eran punteros a nivel mundial, ese tipo de cosas. Mas que España asumiu o coste inteiro dese tipo de renovación e basicamente a través da tarifa. E despois, efectivamente, cando empezaba a funcionar é cando se lle acaba a cousa, precisamente por eu creo que é insostible nestes momentos, económicamente. Non podes dicir que estás recortando en sanidade, que estás recortando en educación, que está aí nenos en má miseria subvencionando as eléctricas. Pero aí está contando sobre unha parte deste área. Agora non se queixan a climas, creo que estamos en todos máis profesionalizados, tenían claro que son un escenario que non iba a durar eternamente. O que se queixan é que se manteñen. Aquí o lío non é o das primas renovables, que a cantidad pode parecer espectacular. No escenario que nos movemos de miles de millóns, insisto, comparado co déficit de tarifa, é irrelevante. O meollo da cuestión, que é o que ten enfrentado a Soria, as compañías eléctricas, é como se vai a fixar a partir de agora o precio da electricidade. Que sea claro. Ese é o meollo de toda esta historia. Que neste momento, os que fixan o precio da electricidade son os mismos que saben. Por qué? Porque non hai un mercado que funcione. E, por que se quixo votar a renovable? Non por os 8.000 millóns, sino porque efectivamente, era unha vía de entrada ao mercado de competidores que non estaban no oligopolio, que rompían ese oligopolio. Segundo, desequilibran o mix eléctrico que para eles é perfecto. Por qué? Porque as enerxías que producidas non me costan caro. E as cobro o precio porque sale a min directamente, porque son eu como eles dicen. E iso que está pasando neste momento. Básicamente, o conflito que temos en riba da mesa non é o tema das renovables, que está, eu creo que claramente superado. Eu creo que as renovables xa vai ter que asumir que as primas acabaron. E de que se están queixando? Se están queixando, primeiro, de que este ministerio, primeiro, fixo unha regulación que supón unha volta ao sistema de producción anterior. Segundo, está limitando a capacidade de expansión das renovables, non en termos de kilos, en termos de, por exemplo, de producir o autoabastecemento, etc. E terceiro, a clave de toda esta historia, que é como se fixa o precio da electricidade en España. Quen fixa o precio da electricidade en España, en base a que información e en base a que cesta enerxía. E cal é a discrepancia entre Soria e as eléctricas? Non é que un quera ir para ali e outro quera ir para ali. Os dos queren ir na mesma dirección. O problema é que as eléctricas queren volver exactamente a situación que tiene a FE 15. E o que dice Soria, e xa acabo, é que, home, non podemos volver a FE 15 anos atrás. Temos que deixar unha porta aberta a un sector que xa se desenvolveu e que está consolidado. Quería desviar o tema a enerxía nuclear porque pensamos que se iba a sentar e por aí, pero fomos por outra rama. Enerxía nuclear sí, enerxía nuclear non, xa concluímos cos 3 minutos de... Nuclear é algo semellante, no sentido que costa moito montar, pero como é montada é baratísima de producir. E creo que tamén foi en un momento unha enerxía moi subvencionada por os gobernos. Non hai compañía de seguro que te seguro unha cosa destas. De hecho, é o goberno que ten que subvencionar o sería unha enerxía que en mercado libre non sei se se teria desenvolto. O que se teria desenvolto é, efectivamente, que se unha enerxía de autoconsumo e, rapidamente, as eléctricas, como sempre, están en contra do libre mercado. Queren un mercado cautivo, regulado, etc. E con privatizacións como as que apunta Antón. Son privatizacións a media. Incluyen o cambio de titularidade, pero non a libre acceso a ese mercado. É moi difícil que eu traiga unha empresa de outro país ou que eu poda montar unha empresa de autoconsumo, porque a enerxía do futuro, efectivamente, é enerxía de autoconsumida. É falso que, sobre todo no consumo doméstico, teníamos que necesitar de grandes instalacións para funcionar. O mellor donde Antón, en Alcoa, e os estilos, sí. Porque as veces consume a sola como se as electricidades será sola.
enerxía. A mellor necesitas unha instalación a escala. Por é tan importante que a enerxía se barata, porque empresas como a Alcoa ou moitas outras dependen da enerxía barata, senón literalmente se mata. O insumo principal de gasto é a electricidade. E a nuclear é algo semellante tamén, onde Antón Kensobe se plantexou aquilo, non se quiso poñer, pero é unha enerxía tamén parecida a esta. En principio, o mercado libre veo moi difícil que se mantuvera. Ten que estar apoiada polo Estado patriarca. Pois, xa podemos entrar en aspectos se é máis segura, menos segura, se é conveniente, non conveniente. Iso aí cada un ten a súa opinión. Non teño a favor ni en contra. Digo que este tipo de enerxía, sin ausencia de Estado, non se tendría ese poder.